Moi boa noite a todos e a todas. Esta comparecencia é para facer unha breve valoración da xornada electoral, porque a escasos minutos de terse pechado os colexios electorais, solo procede facer unha breve valoración pois, desa xornada. Non? En primeiro lugar, pois, resaltar a normalidade da mesma. En ese sentido, quero agradecer o traballo de centos de interventores e interventoras que estiveron nas mesas electorais ao longo de todo o día e aínda lle queda bastante xornada por diante representando o BNG e contribuindo dun xeito decidido ao desenvolvemento con normalidade da mesma. Quero tamén agradecerlle aos militantes, a extraordinaria militancia do Bloque Nacionalista Galego, aos candidatos e candidatas, o magnífico traballo realizado ao longo da campaña, xa que co seu esforzo, a súa entrega, o inmenso traballo realizado, fixeron posible que as propostas do BNG chegaran positivamente ao conxunto da cidadanía galega. E tamén a expensas de saber os datos definitivos de participación, valorar positivamente a implicación da sociedade galega na xornada electoral, valorar positivamente que nun contexto complexo, dentro dunha crise complicada, a desesperanza, a apatía que se vivía na sociedade e que outras forzas políticas, dende logo, non fixeron nada por superar, que digo que a sociedade galega se mobilizara para votar tal como o BNG lle pideu ao longo da campaña electoral. E quero tamén agradecerlle aos miles de galegos e galegas que depositaron a súa confianza no BNG, que apoiaron co seu voto a alternativa o proxecto político que representa o Bloque Nacionalista Galego e reiterar o compromiso do BNG con Galiza e coa súa maioría social. Non imos, en esta comparecencia, a aventurar resultados en tanto non este máis avanzado o escrutinio, en canto non haxa datos xa fiables, non imos a facer valoracións pois, das enquisas, porque as enquisas son, e deixaremos a seguinte comparecencia do portavoz nacional cando xa teñamos datos definitivos. O que sí queremos é lanzar unha mensaxe de optimismo, de tranquilidade, á espera desos resultados definitivos.